Retomamos en estudio con Ainara, Éric, Mariña e quen lles fala, Narciso. Compañeiros, vemos que en Galicia hai moitas lendas, mas con que ser outra edición quedaríades ou botades en falta para falar? Hai moitas, pero poucas despertan tanta fascinación ou medo como as nos dan a contar. O lobizame, ou cando urco... Sí, en Rianxo tamén temos o porviso. Mirade, e que vos parece se lle preguntamos a quen sabe? Por iso temos a Sarai e Nerea, as nosas compañeras reporteiras, que están cunha muller que ama a cultura inmaterial e que ten escrito moito sobre estes temas. Bo día, compañeiras, con quen estades? Xa que temos a Sarai, que podían dicir eso. Bo día, estamos con Nati Rei, unha das mulleres escritoras que máis saben da literatura popular de todo o país. Nati Rei, bo día. Bo día, grazas por convidarme aquí. Antes de nada, grazas por todo o que nos estás a axudar neste proxecto, Galicia, o País das Maravillas. Estamos a falar de mitoloxía galega. Coñeces algunha historia que se poida contar que teña que ver co imaginario? Sí, a min gustame moito o tema das bruxas, das meigas, e hai historias moi curiosas en Rianxo. Vamos a probar a ver como vai a cousa. Sí. Ok. Veña. Ola, bo. Ola, bons días, Eloi, e demais presentes, e tamén a todos os nosos ointes. Os mouros e as mouras parece ser que eran uns seres mágicos que sempre vivían debaixo da terra, ou de ríos, ou de penedos, ou de outeiros, e así. Entonces, ela decía, aí dentro están as mouras e mouros, teñen os seus tesouros, é onde agachan os seus tesouros. Unha oferta animosa a Maite, grazas a Sarai e Saúl. Que papel teñen os avós e as avoas nesa transmisión da cultura inmaterial? O que papel tivo a tua avoa concretamente? Sabemos que coñeces o noso proxecto Galicia, o País das Maravillas. Que che parece? Queridos compañeros e compañeiras, como din os sabios e sabias, compre aprender do pasado para comprender o presente e saber cara onde vamos como pobo. Beleza de traballo, amigas e amigos. Beleza. Ata a próxima. Chao. Chao. Mira, lle queda ben o brin. Sí.